Hoxe imos saber por que roncamos cando dormimos. E pregúntalle Pepiño a súa mestra: Mestra, podo preguntarlle unha cousa? É que miña nai e máis meu pai, cando durmen, fan uns ruidos moi estranos e non me deixan dormir. Miña nai fai como si tivera un motor en marcha e meu pai fai como si estivera silbando. Por que fan iso? Mira, Pepiño, o que fan teus pais é roncar e vouche explicar a que se debe iso. O ronquido non é máis cun efecto sonoro do paso do aire dun xeito deficiente a través da farinxe. Cando temos algún obstáculo no conducto por onde pasa o aire, como poden ser as vexetacións ou mucosidade, o aire entra con máis dificultade ao respirar e por iso prodúcese ese ruido. Normalmente soense dar os ronquidos nas persoas maiores, xa que posúen unha maior actividade mucoidea nas células que tapizan a tráquea, a larinxe e a cavidade nasal. Todo isto provoca que o aire que sae polo nariz, o amplificar o son na caixa de resonancia que constitúe a cavidade bucal, orixine ronquidos. Certas actividades propias das persoas adultas, como é o consumo do tabaco e alcohol, tamén axudan a secreción mucosa do aparato respiratorio. A ver, Pepiño, entendiche agora por que fan así os teus pais? Seguro que con esta explicación poderás decirlles que se coiden máis e que corrixan ese problema, a que sí? Vas facelo? Pois ala, xa sabes, cando chegues a casa, yo dis a teus pais para que se coiden, vale? Ala, ata semán, chao.